Un veciño dunha aldea de Ourense foi rei da Amazonía. Pasou de coidar galiñas na súa aldea a gobernar un territorio 8 veces máis grande que Galicia. Alfonso Graña naceu o 5 de marzo de 1878 en Avión e, como tantos galegos da época, emigrou a América. Chegou a Iquitos, no Perú, co soño de facer fortuna co caucho, pero os negocios non lle foron ben. Daquela, Alfonso tomou unha decisión que lle cambiou a vida: entrar na selva do Amazonas. Nun encontro cos indíxenas xíbaros todo se torceu, mataron ao compañeiro de viaxe de Alfonso e a este tomaron o preso, pero daquela pasou algo totalmente inesperado. A filla do xefe da tribo dos Guambisas namorouse del e casaron. Cando morreu o seu sogro, Alfonso Graña converteuse no novo líder de milleiros de persoas. Alfonso I, rei dos xíbaros, apu de apus, xefe de xefes durante 12 anos. Aprendeu a lingua e os costumes e el ensinoulles a extraer sal, a curtir peles e a construir mellor as súas chozas. Baixaba cos indíxenas a Iquitos en balsa para convidalos a xeados e leválos ao cine. Ademais, mediou entre tribos rivais e conseguiu manter a paz entre elas. Alfonso Graña morreu en 1934, no corazón da Amazonía. Un neto seu, Quefren Graña, é agora o líder da Federación de Comunidades Guampis do Río Santiago, que controla e vixía os recursos naturais da zona.